Sempre me fascinou o mundo dos soños, onde todo é posible. Xa dende pequeno foi algo que me chamou moito a atención. Só quería dormir para poder soñar. Por iso, decidín mergullarme no mundo onírico e comezar un diario de soños para comprender mellor o subconsciente. Uns escritos no que recoller todas as experiencias vividas nesa outra dimensión. Sí, nesa outra realidade. Pero seguro que a brisa mariña é boa para o colesterol? Claro, igual que para o catarro. Pero como chegaches ata aí? Pois saltando. Eu non son capaz. Si que é só, vamos. Iso dilo porque ti fuches capaz. Tamén. Vale, só era un soño. Repítete a ti mesmo. Estás soñando, estás soñando, estás soñando. Eres o meu mellor amigo. Eres o meu mellor amigo. Non o son. Sí, sí que o é. Que non o son! Que carallo faz aquí, rapaz? A que ves? Está aquí o meu mellor amigo. Será o Pazpán este que está a tirar aquí abaixo. Anda, fora do bar. Non son capaz de escapar de ti. Non eres capaz, non. Estás soñando, estás soñando, estás soñando. Manuel, que fas coa miña taza? E que faste aquí? Se estás morto. Manuel sí, pero eu sigo vivo. Non, porque ti non existes. Sí, sí que existo. Non, porque estás soñando. Que estou soñando que? Eu quería dicir... Estou soñando... Isto ten que ser un soño. Estou soñando eu. Así que agora vas marchar e non vas volver. E agora que sabes que estás soñando, veste capaz? Sí, son capaz, porque estou soñando e podo facer o que eu queira. Así que quero dar ese paso sen problemas. És capaz? Son capaz.